Esta mañá presentábase en Ribeira unha nova iniciativa solidaria. Trátase da primeira edición da andaina Un Raio de Luz, organizada polo Colexio Galaxia en colaboración co Concello. A actividade terá lugar o domingo 17 de marzo, con saída prevista ás 11 da mañá dende a Praza de España. Todo o recadado irá en beneficio da Asociación Galega da Enfermidade de Dent, para poder sufragar os gastos de investigación desta enfermidade. Presentamos a primeira andaina solidaria en favor da investigación da enfermidade de Dent, que vai a ter lugar o domingo 17 de marzo, con saída na Praza de España. Vai ter un percorrido de 6 km, pasará tamén pola Pedra da Rá. É unha andaina que se fai para recaudar fondos para a loita contra a enfermidade. Entón animamos a todos os cidadáns de Ribeira e do Barbanza que participen nesta andaina. Es unha asociación cuyo objetivo principal es recaudar fondos para la investigación de esta enfermedad rara que lleva a cabo el Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago. Yo quería agradecer al Concello, a toda la comunidad educativa tamén del Colegio Galaxia, que al final es quien lo organiza. Dende a entidade organizadora destacaron a boa acollida que está a ter esta iniciativa. A falla aínda de varios días para o peche das inscripcións, xa van polas 600 persoas. Creo que al final se superó con creces todas las expectativas. Ahora mismo andamos por unas 650 inscripciones y probablemente sean más. As inscripcións na proba poden realizarse nas instalacións do propio Colexio Galaxia ou a través da páxina web de Deporticket ata o día 14. O custe será de 3 euros para menores de 12 anos e de 5 a partir desa idade. Todos os inscritos recibirán unha camiseta oficial da andaina co lema da asociación, grazas tamén ao patrocinio, ademais do colexio, das empresas Congalsa, Fripalsa, Apoutade e Jeans Sport.